Moi boa xente, que tal? Como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa número 48 desta cuarta tempada, despois duns cuantos días de semiparón, como a quen di, que baixamos un poquinho o ritmo do que estaba deshabituados de dous programas á semana, pero a vida a veces ten estas cousas e tanto a vida como a cabeza como as circunstancias obligan a veces a baixar un pouco o ritmo, pero tamén é moi necesario moitas veces parar e facer as cousas cando e como se poidan para que teñan un mellor resultado. Pero estou contento porque hoxe voltamos cunha conversa que tiña moitas ganas de facer, porque a nosa convidada de hoxe ten un deses discos que para min é candidato claro a ser disco galego do ano, ou polo menos estar nun top alto. Creo que é un disco que moi necesario, xa non só polo que poida contar, polo que poida cantar, senón porque é un traballo que hai que escoitar quietos, hai que escoitar calmados, hai que escoitar relaxados e que axuda ao mesmo tempo a baixar o ritmo, que ven un pouco en relación ao que dicía eu fai un momento, baixar o ritmo deste mundo no que vivimos tan acelerado, con todo tanta prisa e todo tan rápido, e traballos como o dela, pois eu creo que axudan a vivilo todo de outra maneira. Así que, xente, ides ver xa en pantalla a Falla Díaz. Que tal, como estamos? Moi boas. Hola, boa tarde. Moi ben, moi contenta de estar aquí. Non sei que che parece o que dixen, pero eu creo firmemente, primeiro, o de que pode ser un dos discos top en Galicia, o creo Carai. sinceramente, e sobre todo o outro, de que tes un traballo, acabas de presentar este disco que me parece que eso, que é para escoitar con calma, para sentarse nunha silla ou nun xardín, poñer cascos e disfrutalos sen pensar en nada máis que o que está entrando polos oídos. Si ten un pouco ese ritmo bastante pausado, non? Que moitos dos temas que hai no disco son a rolo, son cantos que están pensados para ser cantados cunha certa lentitude e que teñen tamén como esta cadencia do que se repite, do que volve, pouco mantra. Entón, sí, entendo o que dis. Logo de que sexa o disco do ano ou este aí no top de discos do ano, eso xa non, non o sei, Eso pero xa non lo deixas a outros, non? alégrame escoitalo e moitas grazas por as túas palabras. Mira, vamos a poñernos un pouco en situación ahora de Hmm. quen eres, pois alguén non te coñece, un pouco estas preguntas típicas que odio a veces facela, pero que, bueno, que en ocasións tamén me gustan un pouco, pero quero ir cara ao Veña. final. Quero ir cara ao final porque, claro, ti presentas agora este Albel, este disco, que Hmm. xa o presentaches en Lugo, xa o presentaches en Santiago, xa está disponible en plataformas, Sí. que chega 6 anos despois, se non me equivoco, do teu anterior traballo. Que se sinte cando pasa tanto tempo entre un e outro? Como foi para ti todo este proceso ata Todo o chegar até este proceso. momento? Bueno, pois pasaron moitas cousas, porque como ademais eu compaxino este proxecto con moitos outros, pois ao final durante estes anos foron pasando outras cousas. E cada cousa ten o seu tempo e o seu momento. Eu son moi pouco de forzar as cousas e tamén son de procesos super lentos en xeral na miña vida. Entón, este disco apareceu cando tiña que aparecer, nin máis nin menos. Tamén é certo que vivimos a pandemia polo medio e moitas cousas que igual ralentizaron o encontro coa xente. E este disco ten moito de encontro tamén coas compañeiras. Entón, bueno, en realidad vivino como un proceso moi natural, así, deste xeito. Non, en ningún momento me estresei. Podía ter feito un disco antes, tiña material para facelo de sobra, pero non sentía que tivera nada que contar. Entón, a veces, cando unha non ten nada que contar, pois mellor non contalo. E xa está, non? E entón, ahora sí que era o momento. Si é verdad que despois o disco levamos ano e medio así xa facendo, entón, ahora sí que había un pouco xa de premura de veña, va, vamos a mostralo. Pero é un pouco o que estaba dicindo justamente, non? A sensación que me dá o traballo, isto de querer escoitalo con calma, de que axuda a baixar o Mm. ritmo,
o que estás a dicir ti, non? Que a veces o mundo da música, ti que estás en varios proxectos e o sabes perfectamente, o mundo da industria, o Mm, público, non? A veces reclamamos demasiada inmediatez, reclamamos que hai que publicar música nova todos os anos, canción nova cada mes, sí, si ou si hai que poñer, bueno. e a veces é o que dis ti, non? Oye, se pode facer, pero non hai por... Se ti non tes esa necesidade, pois é que ti tes que publicalo cando ti queres e como ti queres. Sí, eso é como todo, o sea, como cando che din que hai que sacar un single ou que os discos non poden ser máis longos de tal ou que non poden ser máis cortos que cual ou que unha canción ten que durar isto ou ten que durar o outro. Bueno, non sei en base a que criterios se fan ese tipo de comentarios, pero bueno, eu en calquer caso non entro por aí, vaya. Creo que a arte está moito máis vinculada á vida do que a veces queremos pensar, e ten os tempos que a veces ten a vida, que non son tan rápidos ou que non son tan inmediatos ou que non son tan así. E ten que haber de un pouco de todo. Eu tamén disfruto das cousas inmediatas ás veces, creo que ten que haber música para todo. Pero bueno, tamén creo que é necesario isto outro, non? E de repente pois un tema de 6 minutos, bueno, pois por que non? Hmm. É que, ademais, non é un pouco esa cousa de hai que facer os temas de menos de 3 minutos, como dicía, non? Temas cortos, todas estas cousas que Sí, parece que eso, que é o que hai que facer e que realmente non é unha fórmula que che vai a asegurar que ti por facer temas de non, 2 minutos, por facer EPs de 4 non. cancións, xa vayas a ter o éxito asegurado, non? Que va, que o tema das fórmulas, bueno, non sei, eu non son aquí a experta en fórmulas porque senón estaría recollendo un Grammy latino e non é o caso, pero pero que creo que o tema das fórmulas tirámonos un pouco da moto con el, non? O sea, quero decir, non hai fórmulas, as fórmulas son as que cada un considera. E ao final eu creo que o público vai por diante, o público a veces tendemos a, non sei, a pensar que o público somos nós, por outro Sí. lado, quero decir, tendemos a pensar que o público, non sei, Ah, quere unha cousa e tal, e non, o público en realidade quere o que tú ofrezcas de maneira xenuína, non? claro, é que é Eh, así, non? A música, ao final, a música ou calquera arte, libros, películas, series, ao final o claro, que importa é cando entra polo oído, como dicía antes tamén, mm, que che provoque algo, que sintas algo, e eso vai pasar claro, cunha canción de 2 minutos, cunha canción de 6 minutos, cun tema de 12, mm, cun disco en galego, cun disco sí, en inglés, cun disco como sexa, que non, mm. eso, ao final é que provoque algo, que remova cousas. Sí, e tamén incluso ás veces que incomode un pouco, non? A nos neste disco sí que nos gustou xa no anterior xogar un pouco con ese límite. Bueno, non hai moita complacencia aquí ou moita... Se non é un disco, mellor hai algúns temas que sí que son máis gustosos, pero bueno, sí que hai algúns outros temas que son como, a ver, que está pasando Mm. aquí, non? E creo que eso, a min, xenerar esa incomodidade gústame, porque tamén me gusta, cando son eu a espectadora, gústame que me xeneren esa incomodidade, non? E, bueno, pois tamén esa cousa de estar escoitando algo novo, de algo que o mellor nunca escoitaches, que che fai pensar en por que é así ou por que non é así, non? Como non sei, sair un pouco mellor do rego do que soemos estar aí escoitando. Sí, que remova conciencias, non? Que remova, que faga que pensar, porque ao final é moi necesario tamén. Eu sempre digo, eu agradezco cando hai cancións, cando hai discos que provocan cousas, que ti escoitas e dis ti, hostia, quero pensar nesto que está pasando e che fai reflexionar, non? Que ao final, Mm, para min, moitas veces un bo disco, unha boa canción, non é a que está mellor cantada, non é igual incluso a que está mellor tocada os instrumentos, senón a que te fai que eso, que a túa cabeza remova cousas e pense e digas, ostras, aquí hai cousas que cambiar ou cousas que facer, ou mira, non me daba conta desto. sí, total, eu tamén, eu son desa mesma visión. Non por estar mellor cantado ou que presupoñemos que é cantar Tamén, ben, ou por eso é estar certo. mellor afinado, por estar non, de feito a pulcritude a min na música e as cousas que están como moi producidas, moi acabadas, moi sofisticadas, cada vez me interesan menos. Recoñezo que son un pouco bruta aí nese sentido, que moitas veces a primeira toma é a que vai,
pásame cantidad de veces eso de que a primeira toma, inda que teña sons ou ruidos ou cousas, é a que máis me gusta e de repente é a que vai. Sin darlle demasiadas voltas. As voltas doullas antes, ou procuro darllas antes, pero logo no momento de poñerme a facer música e a gravar e tal, xa está, o sea, hai que poñer un freno e deixar tamén que a maxia suceda. A música ten moito de momento, bueno, a arte toda, non? É que, ademais, quizás ata... Xustamente falaba desto outro día cun amigo que fomos a ver aquí a un grupo en directo aquí na Coruña, que de feito teño a camiseta por aí atrás, que son Condusión Colérica, e pasaron por aquí pola canle, tamén os entrevistei, e falábamos un pouco de que o disco que teñen publicado, eles mesmos dicían que o que teñen publicado en Spotify, que non é perfecto, que ten moitos erros, e que o seu é o directo, non é o que mostran en riba do escenario e é infinitamente mellor que o que está subido a Spotify. Mm, E tamén a veces eu mm, penso que subir un disco ou facer un disco en físico ou como sexa, non, pero que sexa moi perfecto pode ser contraproducente por isto, non? Porque ti subes algo que en Spotify igual total. non é tan bo, pero vas a ver en directo e diste, guau, me mola como faz, pero se o faz perfectísimo en Spotify, se a xente ten unha idea túa de que todo é genial, todo é 10, e despois chega o directo, e o directo ben sabes ti que a veces por circunstancias pode sair mellor, pode sair peor, hai días bons, hai días malos, hai fallos técnicos, e esti, hostia, joder, me gustaba máis en Spotify, non? Sí, e logo que tampouco hai nada que este mal, non? Quero dicir, moitas veces cando no directo, pois, ao mellor as cousas non saen ben, bueno, pois mira, pois non saliron ben ou non saíron como tú esperas, non? Pero ao mellor saen outras, ou ao mellor saen cousas moitísimo máis interesantes do que tú podías esperar. Penso que o que sí é certo que o disco, para min os tempos e as dinámicas do disco a nivel musical e a nivel creativo non teñen nada que ver coas do directo, son cousas distintas. Entón sí que me gusta traballalas de maneira moi diferente e de feito o directo deste disco non ten nada que ver co disco. O sea, parten dos temas do disco e os temas son os mesmos, pero a proposta non é a mesma, non? Porque hai máis xente colaborando, porque se dan outras circunstancias, porque está o contacto co público, porque está a maneira en que tú performas eso, non? E como tú te colocas no escenario, bueno, hai moitas cousas que van cambiando e que creo que é interesante atendelas a nivel artístico e ver cales son as peculiaridades de cada. E logo o tema eso de discos moi producidos ou de cousas que están como moi perfectas, pois tamén depende do criterio de cada quen, non? Porque é certo que hai cousas que están como moi producidas ou moi enlatadas que a mí personalmente ao mellor pois non me din tanto como outras que son así un pouco máis, bueno, máis imperfectas, se se quere. Bueno, pois cada cousa ten o seu... Sí, no, está claro, aparte eu estou aquí falando de cousas que eu non teño ni puñetera idea de producir, non teño ni puñetera idea de compoñer, o sea, eu estou falando como dende a barreira, non? Pero ao final sí que é certo que todo está ben feito, se quen o fixo porque quixo, pois oye, Exactamente. nada máis que falar. Si tú acreditas neso, exacto, e daslle para adiante, porque o que queres facer está ben. Mira, vamos a falar un poquinho máis adiante, máis do directo, de como é esa proposta en directo, de como foron esos conceptos de presentación que xa diches, pero mira, pero dicía antes que che iba a preguntar por quen é Falla Díaz, un pouco contases de ti, pero non che vou preguntar por quen és, senón que che vou a preguntar por como evolucionaches ti como artista e como persona dende ese anterior traballo a toda agora. En que cambiaches? Como te notas agora con respecto a ese momento? A ver, moitas cousas cambiaron. Faste maior e vas tendo maior, non é que eu sea maior, xa estou un pouco máis maior, claro, pero cámbiate tamén, bueno, a experiencia vai cambiando e modificando cousas, somos seres que estamos en constante cambio e iso é algo bo. Entón, penso que hai unha certa pérdida de ingenuidade en algúns aspectos, creo que ten que ver coa vida en xeral, non só a nivel artístico, unha madurez que o mellor antes non había, e iso dá un posicionamento artístico pois diferente, que tampouco é ni mellor nin peor, que simplemente é diferente. Xa che digo, pasei por moitas experiencias artísticas, vitais, como todas nós nestes anos, e sí que cada vez penso que son máis consciente do valor, por exemplo, que ten o noso patrimonio de transmisión oral,
creo que cada vez acredito máis nesa potencia e nesa oportunidade que nos dá a lírica de transmisión oral e as melodías de transmisión oral para xenerar o noso propio discurso, non? É como que fun afianzando ese discurso e tamén despois do Cabo Leirín fun afianzando o discurso con respecto a todas estas cousas das que vimos falando antes, non? De como gravar, como producir, que tipo de son quero, o sea, como que teño clarísimas as cousas ahora mismo, non? E despois o mellor deixo de telas claras, pero ahora mesmo neste momento sí que, non sei, sinto que estou apuntando bastante en firme hacia o lugar onde quero ir e bueno, creo que eso ten un pouco que ver que tamén coa madurez, Eh, un pouco máis de madurez. Importante seguramente de todo isto, co que máis te vas a quedar é con isto que estás a dicir agora, non? O ter claro o que queres agora, o ter claro como facelo, que lóxicamente Mm, seguro, se falamos dentro de 5 anos con outro disco polo mm, medio, ou outros discos polo medio ou demais, igual diste, ostras, pois ahora penso que fixen anos atrás e o tería feito de outra mm. maneira, pero é importante Total, estar no momento sí, con as cosas sí, claras. total, e ademais eu creo que a arte, o sea, traballar cos discos, coa música, coa arte en xeral é moi bonito porque eu creo que hai un proceso de aprendizaxe constante e logo chega un momento, ou a mí polo menos pásame, que é como que a propia obra ou canción ou disco ou espectáculo vaiche tamén falando de algún xeito, non? Mm. Vaiche contando cousas e vaiche dicindo por aquí, por aquí. O sea, eres tú a que tomas decisións, pero é como que de maneira moi evidente ás veces as cousas son así, hai que deixar que sexan, non? E poder ver eso claro, ter esa intuición, eu creo que é algo moi valioso, que ahora mesmo pois eu estou moi agradecida ao meu entorno por axudarme a chegar hasta aquí, porque sei que isto tampouco se consigue soa, non? O sea, é un traballo de moita xente, pero é moi gustoso tamén decir, jo, pois mira, isto é como quero que sone, é así, esta é a miña proposta e isto está ben, non? Traballo da túa xente, por exemplo, xente que está involucrada neste disco como a Heavy, que quen se carga da produción, non sei Sí, a ti o heavy, sí. que che parece o poder gravar con el. A min todos os que gravades con el, que ides ao seu estudio, que é sempre é unha, claro, é unha figura como moi misteriosa, non? Para os que non estamos gravando, os que non estamos tan metidos, como esa figura misteriosa, pero que tan experimentada, que me parece Mm, un produtor increíble. Por aquí pasaron fai pouco os rapaces del Nido, ujú. que tamén estiveron grabando, de feito fai pouquiño con el unha canción que acaban de publicar, par de temas máis que saíron no seu disco, e falan maravillas del, da súa visión, de como é gravar. Como foi a túa Sí, experiencia? bueno, isto daría para Pa horas. moito tempo, pero para horas, pero porque son moitas horas tamén de amizade, de darlle moitas voltas tamén ás cousas, non só gravar, que tamén gravar. En positivo, sempre a experiencia co Heavy, é un maravilloso produtor, ademais é unha belísima persoa que ten unha sensibilidade extraordinaria e que ademais é moi tozudo con aquelo no que cree e iso é maravilloso. Porque, penso que fai falta tamén levar hasta o límite a veces as cousas e hasta o extremo as cousas nas que crees para que aparezcan cousas novas, non? O sea, non soltar pronto, senón, pois, bueno, vamos a intentar ir hacia ese lugar, hacia esa idea e vamos a ir con todas as consecuencias. Logo aparecerán outras cousas no camiño, pois nós imos chegar hasta ali. Pero E, sí. sí, dime. No, dime ti. Digo, porque é importante máis un traballo como o teu, non? Tan estudiado, con tanta historia detrás, con tanto Mm, traballo de investigación a hora de crear as cancións e de compoñer todo o proceso, mm, ter alguén que non sexa simplemente un produtor que se encargue de, va, si gravamos, le doy al rec, no, claro, mezclo e tal, senón que haxa, que entenda o que ti queres facer, que este no teu mismo total. barco, que poida dar a súa visión, pero sin destrozar o outro, senón complementando. É importante que sexa Claro, así. sí, é así, é un traballo ao 50%, non? Donde un dá, recibe e ao revés.
e temos que estar en constante diálogo, non? Digamos, para que eso camiñe. E nese sentido, pois eu, o sea, non sei, non podo decir máis que cousas boas do heavy. Logo, é que me gusta, ademais, a nivel musical e estético todo o que fai, a nivel conceptual. É moi bo. Entón, sí, eu estou moi feliz con el e, vaya, non sei, non me vexo, casi que non me vexo traballando con ningún outro produtor, mira o que che digo, pero, bueno, non sei, ao mellor, en algún momento sí, Sí, a ver, pero, sempre pode haber circunstancias ou cuestións sí, que no, fagan sí, traballo con outra total, persoa, pero bueno, sempre está bo sí, ter esa visión non de querer mm, de ter esta relación profesional que sexa para moito tempo, que dicir que quedas contenta sí. co que pasou. Sí, claro, sí, sí, e que é recíproco, pero non me pasa só co heavy, pásame con máis xente, non? Pásame, por exemplo, con Sariña, que foi a rapaza que me fixo o vídeo, que xa me fixera os vídeos do Sara Traba, do Cabo Leirín, donde hai pois unha cercanía, unha afinidade, unha maneira de ver o mundo pois similar, e que eso facilita moito as cousas, non? Entón, pois xa sei que vou querer facer os vídeos con ela, maioritariamente, non? Eso tamén é algo que vas aprendendo co tempo. Pois hai xente coa que sí que che gusta seguir traballando. Que ademais un pouco que falábamos ao principio, o feito de ter que querer sacar as cousas con calma cando un quere, como quere, cando quere contar, Mm, tamén está o querer traballar ca xente que te aporte algo, xa non porque igual o resultado sexa mellor ou peor, como pode ser no caso de Heavy ou o resultado dos vídeos, senón que digas, vale, si me estás facendo un vídeo da hostia, pero non me levo ben contigo, non me gusta o teu rollo, que senón dicir, claro, vale, me gusta o teu rollo, me gusta, total. temos unha relación de amizade Mm, ou de cariño especial, mm, e despois o outro, pois, se é perfecto o resultado, pois mellor non, pero tamén é importante que toda a xente que este involucrada contigo, pois te aporte claro. algo. Sí, todo o mundo entenda un pouco o que tú estás contando. Entón, para eso, a amizade é fundamental. Da mesma maneira que tú pois entendes o outro, non? E hai un diálogo en horizontal. Pois para min ese tipo, claro, é que o tema das relacións laborais cando se trata de música, bueno, mesmo de arte en xeral, creo que son complexas, porque onde está aí o límite, non? Tamén entre a vida e a, e a arte. Creo que está todo moi misturado, non sei, para min é fundamental que sexa xente amiga e bueno, levome ben con todo o mundo co que traballo, a verdad, non teño maior problema. A ver, xente amiga e xente ca que traballas como Antía Meixeiras, Antía Muiño, estes compis de vacas, que tamén están colaborando aí no traballo, Sí, bueno, que que guai, non? moita... Sí, moi guai, é moi guai. Ademais son todo mulleres. Tamén no directo somos unha grandísima maioría de mulleres. Eu ainda falaba outro día co Heavy, digo que a verdad que reflexionábamos que non foi buscado, quero decir, que non foi unha cousa de veña, vou Si poñer a quero maioría poñer mulleres, muller non? porque tal, senón que saliu todo orgánico, todo natural. Sí, claro, é así. Pois eso, pois un pouco na liña do que estábamos falando. Quero facer un traballo que este moi vinculado á vida e que teña non sei, a dimensión así relativamente cercana, pois traballo coa xente que teño cerca e casualmente pois son todas mulleres. Que Ou moitas delas. é bo, e ademais creo que no momento no que estamos de que as mulleres non estades tan presentes como deberíades en festivales, en medios de comunicación, en demais, o feito de que Sí. ti ora teñas sexto que foi natural, pero ten tamén un pouco indirectamente este carácter un pouco reivindicativo de, oye, mira, se poden facer proxectos, se poden facer as cousas, Mm. todo mulleres, e ben feito, que non vai a ser peor para nada, ao contrario. Sí, non só ben feito, o contrario, é isto, eu traballo con Blue, coas Suelen Star, que son mulleres, porque son as mellores nesto que están facendo, entón xa está. Mm. Por eso as elixín, ademais de ser amigas e levarme ben con elas, claro, pero porque son as mellores e son boísimas. O mismo coas vacas, o mismo coas antías, o mesmo son, claro, son as mellores. Entón, foi unha decisión artística nese sentido tamén co criterio penso que moi alto porque hai grandes profesionais mulleres e isto hai que decilo máis porque que non sei, a veces parece que temos que
pedir disculpas antes de... De estar. No, Sí, sí, sí. sí. Joder, de que estamos falando, por exemplo, das dúas Antías, a Das min, tres, que teño tres Antías, porque tamén está Antía Otero, bueno, teño tamén, tres Antías no disco. que voces increíbles, que dicir, ademais, Sí, que a quen as viu en directo algunha vez, como, joder, son que maravillosas. absoluta locura. Si non as puxen a cantar neste disco para que non me... Para que non o pacase. para que para que non me opacasen, para que non, exacto, para que me deixaran brillar, pero no, pero ademais de que son grandes instrumentistas, ademais de ser Hmm. grandes cantantes. E bueno, penso que teñen as dúas unha sensibilidade, cada unha a súa pois, maneira, claro. Moi especial, a verdad. Foi moi bonito o encontro cas dúas, con Antía Muiño gravamos o Cantarrola, que era pois un reto, a verdad, así importante, porque era un arranxo do meu pai, que eu tiña nunha grabación de voz que lle fixera el, pois fai uns anos, meu pai xa fai un ano e medio que morreu. Entón, bueno, era un material moi sensible que la soubo coller e tratar con moitísimo mimo. Entón, estuve moi agradecida. Cantaban ademais miña nai e miña irmá e fixémolo todo en directo ali no estudio en dúas tomas, entón foi como, bueno, foi moi bonito. E logo con Antía Meixeiras pois traballamos a Malmela, que foi que é o tema así central do disco, máis longo e bueno, foi super xenerosa con todo, veu a casa, miramos o tema de arriba a baixo, montámolo moi en unión as dúas durante tempo e logo foi chegar ao estudio, gravar xuntas e foi moi ben. Pode ser, quizáis, isto que estás a comentar, o feito de adaptar, non? Porque ti estes temas veñen todo deses arrolos, deses romances, esas grabacións que tiñas ti na casa, non? Que me parece que encontraches un día ou tiñas aí no trasteiro ou demais. O máis Hai de complicado, todo. quizáis, Mm. xa en xeral, xa non con esto, senón, cando colles temas da tradición, saber ou poder adaptalos sen que se perda a esencia que tiñan no seu momento. Mm, a min eso non me preocupa, que se perda a esencia, sabes? Porque non é algo no que reflexione. Creo que a esencia pérdese de maneira natural, que non é o mesmo. Entón, perdes unhas cousas, logo ganas outras, non? Simplemente creo que se trata de si ese tema que tú estás elixindo a ti che está contando algo, a ti che está servindo para comunicar algo, non? No meu caso, esta relación dase de maneira moi natural, moi evidente. Hai temas que me entran e temas que non me interesan nada. Entón, os que me interesan, enseguida digo, pois son meus. O sea, é como que me apropio enseguida deles, non teño aí ningún reparo, igual. Non sei, igual son así un pouco en plan ladrona de temas tradicionales, como somos todos, non? Un pouco, porque é que claro, son temazos, entonces, a A ver ver, quen... ao final é como cando un escribe unha canción sobre un amor que lle conta un amigo e está roubando a historia do teu amigo para escribir unha canción, non? Que dicir, ao final, Total. o importante é telo presente, de onde ven Sí, de onde ven exacto. e que este aí tamén, que haxa pues, un pouquiño deso. Poder nomealo, sí, e poder nomealo, porque si é certo que as fontes, eu creo, a máis isto xa é tamén de formación de historiadora de arte ou do que sexa, que teña por título, pois creo que hai que nomear as fontes, o sea, eso é fundamental. Houve unha época na que non se facía e eso non pode ser. Quero dicir, as fontes hai que nomealas porque tamén é unha forma de que non morran, o sea, de saber exactamente como foi esa cadea de transmisión no caso de cada un. Pois no meu caso, indo a un arquivo que grabou non sei quen. No caso de outro, pois tal, este ano que se celebra as letras galegas alrededor das cantareiras, pois estáse pois poñendo moi riba da mesa, non? O importante que é nomear os nomes concretos delas que cantaron, que crearon, non? Entón, sí, está ben apropiarse, pero hai que tamén decirlo todo, non? Sí, porque son, sen dúbida, son a base do que somos agora aquí en Galicia, non? Cantemos ou non Sí. cantemos, fagamos unha cousa ou fagamos outra, sen dúbida, todas as cantareiras, e creo que era moi necesario que se fixese este Día das Letras Galegas adicado a elas, son a base Mm. de como todo, de como a gran maioría, pues, a nosa sociedade está onde está. Total. Sí, porque ademais, se falamos xa mesmo tamén do idioma, o idioma sobreviviu moitas veces grazas a
a esa literatura de transmisión oral que perviviu nas memorias colectivas e que se foi transmitindo, non, ao longo de tantos siglos, que se non fora por esas mulleres que mantiveron o lume acceso, o mellor o galego directamente non existiría. Tal cual, o sea, nin nós como país. Tal cual. Entón, pois é bastante seria a cousa, sí. É que moitas veces eu creo que igual que dices que antes igual non se acreditaban as fontes, como que hubo unha época que non se lle daba importancia, unha época que non lle dábamos importancia, por exemplo, o dixen máis dunha vez aquí, que non era tan consciente da nosa cultura, da nosa lingua, de feito, son un neofalante, eu ata fai uns cuantos anos non falaba prácticamente en galego nunca, gracias a un amigo, un encargado de traballo que tiven que despois pasou a ser amigo, que eso parece complicado que un xefe acabe sendo teu amigo, pois gracias a él eu empecé a falar galego, teño os meus erros, lóxicamente, sigo metendo algún castelanismo, alguna cousiña polo medio, aínda que intento evitar, pero non era consciente da riqueza que tiñamos solo e únicamente ca lingua. Xa non falemos de cantareira, non falemos de música, non falemos de solo a lingua. Sí, claro, pero que está todo unido. Ten que ver co mesmo, non? E a lingua logo, o sea, que se te pos a pensalo, a lingua casi é todo o que tes, porque a través dela ves como que en di o mundo, ou explicaste o mundo, non? É importantísima, hai que cuidala moito. Hai que, eso é así, e logo, ainda que sexas neofalante ou casi máis por ser neofalante, sabes o valiosa que é, non? Porque tú veches que facer esa transición, ese cambio, e é moi valiente tamén. Eu entendo que a xente que mellor vos criaron en castelán, os vosos pais, sendo vosos pais seguramente tamén galegofalantes na súa casa, pero non, pois por ese prexuízo de que en castelán non sei, vai ser mellor ou o que fose, pois entendo que ese cambio de chip é moi complexo de facer e é moi valiente facelo, e eu animo a todo o mundo a facelo, vaya, nunca é tarde para empezar a falar en galego, porque é noso, quero dicir, aprendas o idioma, o sea, nazcas, cando que teus pais che falan en castelán, o galego é igual teu, quero dicir, non? Sí, aparte, non por ter 20, 30, 40, 50 anos, pois podes comezar outra vez a falar galego e pa diante, non? O que dices ti, non pasa nada, ao contrario. E non pasa nada, e ir puindo o idioma tamén eu que levo falando galego toda a vida meto unhas gambas tremendas ás veces, castelanismos por todos lados e tal. Bueno, pois iso é algo que hai que tamén ir puindo e ir vendo na medida en que se pode falar mellor, pois xenial, e se non, pois falalo está ben. E outra cousa que é bonita, por exemplo, unha pregunta que eu facía ao principio, que despois empecé a darme conta de, ostras, esta pregunta non ten ningún tipo de sentido, porque non lle vas a facer a outro, que era o por que en galego, porque cantas en galego, que eu facía nas primeiras entrevistas, fai 4 anos, eu dicía, por que faz en galego? E despois empecé a darme conta que cando entrevistaba algún grupo de aquí que canta en inglés ou que canta en castelán, non lle preguntaba o por que en castelán ou en inglés ou demais, pero é bonito o feito de que agora, o mismo que eu teño a sensación de que hai máis xente que está falando galego, xa non hai tanto prexuicio, que agora salen máis grupos en galego, grupos de rapaces xóvenes que cantan en galego, e imagino que para ti tamén, supoño como artista, tamén é bonito, non? Ver que agora cada vez teño a sensación de que se fai máis música e máis cultura na nosa lingua. Sí, para min é importantísimo que eso suceda. O que sí tamén creo que é importante que, ademais de facer música en galego, falemos en galego, porque, sí, bueno, tamén non sei, sí, pode ser que haxa xente que fai música en galego e logo non utilice o galego para nada máis na súa vida, non? Sí, tal cual. Entonces, bueno, claro, a cultura está ben, é importante, pero hai máis cousas. Poder, non sei, pedir unha subvención en galego ou facer un rexistro notarial en galego ou facer... Que te atendan un médico en galego... Que te atendan un médico en galego, todas as cousas da vida, poder facelas no teu idioma. O sea, porque sí que abandeiramos un pouco esta cuestión da cultura e que é certo que, obviamente, pues está íntimamente ligado o idioma a iso, pero o idioma está para servir e para, non sei, para mediar en todas as partes da vida e en todos os... Entón, ten que estar presente en todo, na educación, no día a día.
Vamos a volver a falar de Albera, porque me pareceu ler buscando así estes días un poquinho máis de info sobre ti, non buscando así unha cousiña, pareceume ler nunha entrevista ou nunha crónica, non sei onde era, que o disco está centrado ou ten como a maternidade un pouco como liña conductora, e Ujú. que a túa filla non é fan dos arrolos. Pode ser certo eso que lin? Sí, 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 é certo. De feito, un pouco a cousa de empezar a reflexionar en por que os arrolos, bueno, en que pasaba cos arrolos, pois un pouco foi tamén desde o empirismo de cantarllo a nena, de cantarllos a nena así ao principio, e ela mandábame cambiar, Que... cambia, cambia, así como que está na radio, non? En plan, no, siguiente. E entonces empecé a pensar, digo, que efectivamente hai moitas melodías destas que son tristes, que son super melancólicas e ela prefire que lle cante outras cousas. É moi marchosa ela, entón, entendo perfectamente. Pero a min gustan os arrolos e entón dime conta de que o mellor me gustaban máis a min e que o mellor lle gustan máis as nais mesmo que aos nenos. Claro, quizás tamén un pouco, non sei, que claro, eu como non son pai tampouco sei como valoralo, non? Pero quizás tamén un pouco polo momento, igual que se está a vivir, como estamos vivindo, non sei, se inflúe todo o contexto do que podan escoitar en outros momentos, do que podan escoitar incluso nas Sí, radios, no coche ou así, para que lle poida gustar máis ou menos. Non sei se pode influir eso ou... sí, e logo que eles son moi intuitivos os bebés, teñen unha intelixencia moi asombrosa e unha lucidez ás veces que é moi aplastante. Entón, é certo que estas melodías, pois, ao millor tamén están creadas desde un lugar de, eh, bueno, máis incómodo do que nun principio se pode pensar, non? Si é certo que son temas que se cantaban originariamente para dormir o neno, e esta é a versión extendida, e é certo que funcionaban desa maneira, polo ritmo, pola cadencia, pola cuestión repetitiva, polo balanceo do corpo, por todo, pero despois as melodías e as letras chocan un pouco con iso. E dis, Sí. que pasa aquí? Porque son letras que falan de cousas tan tristes ás veces ou ás veces de cousas tan duras mesmo, non? Para os nenos que un non se vai a dormir tranquilo así, non? É que Entón, bueno, claro. É que eu estaba pensando agora, Mm. non é o que ti estás a cantar, pero que lembrame que a mí me dicían de pequeno que me durmiese, que se non iba a vir o coco e me ia a comer. E claro, nese momento Claro. eu sei que me facía gracia, pero ahora penso e digo, ostras, me imagino con 2, 3 anos que che digan que como non te dormas te va a venir alguén a comer, e claro, Claro, diste, ostras, igual non é tan bonito como parece para cantar, claro. sí, claro, ten ese punto, hai ese xogo sempre aí, esa doble. Sí, son letras ás veces moi duras, pois a veces mesmo pois para dar medo, ¿no? Pois decir, bueno, pois se non te durmes, vai vir o cocón, Mm, ou onde está a túa mamá, que non sí, está, que está no muiño traballando, e entonces estás solo, e tes de que dormir porque estás solo, e que vas facer se non te durmes, non? Entón, tal cual, tal isto, cual. isto todo é así, bueno, hai Lorca na súa conferencia sobre nanas ibéricas fala desto porque ele estudiou unas moito, estudiou este carácter melancólico das nanas e analizouno de maneira moi poética. Eu non o sei analizar desa maneira, pero sí que a través da súa obra pois puiden chegar a algúns lugares que creo que definen bastante a sonoridade do disco. Bueno, pois esos xogos poéticos, que en realidade en moitas ocasións son xogos poéticos que se entablan entre a nai e o bebé no momento do canto, pois son moi interesantes. E logo, ademais, hai unha parte que ten que ver bueno, pois co que elas mesmas, o mellor, ou nós mesmas como nais, podemos, como nais, como cantoras, da igual, pois transmitir as nosas vivencias e as nosas penas tamén e as nosas denuncias, as nosas rabias, as nosas todo Tamén o que é o mundo e que non é dulce sempre. dar esa voz, non, de que eu falaba ca miña cuñada que tivo a miña querida fillada fai ahora vai facer tres aniños ou falaba incluso cun compañero de traballo que a súa moza que acaban de ser pais fai pouco
e que a veces como que se idealiza todo o que ten que ver ca maternidade, non? Sobre todo no voso caso, porque Mm, no caso dos homes ao final non sufrimos ninguna sexta parte do que vivides vos, mm, como que se romantiza todo mm, o proceso da maternidade, do previo, do mm, parto, do mm, posparto, todo eso, e é importante tamén mm. visibilizar, non, que hai cousas que non son tan bonitas, momentos que non son tan bons, que o que é o obxectivo, que a criatura que naceu, eso é bonito, pero que hai Mm. moitas cousas que tamén hai que contar que non son tan boas, non? Sí, por suposto. E ademais é que está, digamos que toda esa visión idealizada non forma parte de nós, quero decir, é sempre unha visión externa, é sempre unha visión desde o patriarcado que che di como teñen que ser as cousas, non? Entón, o que é unha fortaleza de entrada, que ademais é un superpoder que temos as mulleres, que é o de poder dar vida, de repente volvese unha cousa complexa, difícil mesmo de nomear, porque nos faltan as palabras para nomear todo o que ten que ver coa maternidade, porque durante moitos siglos foi o punto de mira do patriarcado para poder telo todo controlado, non? Entón, bueno, mesmo facer un discurso ou un disco sobre a maternidade, e eu estou me dando conta agora, a medida que socializo este disco, é moi difícil atopar as palabras. E creo que é un traballo que temos que facer en comunidade, e que hai que facer desde o feminismo, e que hai que facelo, porque non sei, mesmo a veces dame a sensación cando presento o disco e falo de maternidade, vexo a cantidade de prexuicios non que hai na xente xa, mesmo escoitando a palabra rolo, non? Ou xa me teñen dito estes días, non, porque cando vin que ibas facer unha cousa con arrolos e violines, dixen, ui, ou outra, o sea, a veces dinches as cousas, xente que, joder, que é xente moi guai, coa que lle queres ben, pero dis, jo, como podemos ter tantos prexuicios con esta temática? Dios mío, que es que si Claro que non sei, ao final nin que non saíramos todos no mesmo sitio. sí, Es pero ao que final de é un verdad. pouco o que diste, non? Estamos tan culturalmente influenciados por tantas cousas que moitas veces non nos damos conta de como dicimos as cousas e claro, ao final hai que vivilo para sabelo, para Bueno, comprender. sí, a experiencia, dende logo que che dá un coñecemento absoluto, pero a min o que me falta na maternidade é todo o discurso. É dicir, casi todo nesta vida non fai falta transitalo 100% para entendelo. Temos discursos Po- para todos, mm, coñecemos moitas cousas sin ter que vivilas. E coa maternidade hai como unha especie de, non sei, de tabú xeral, donde parece que hai que aprendelo sempre todo de novo, todo de cero, non? E isto creo que é algo bastante compartido polas nais coas que vou así falando, e creo que é algo que hai que empezar a desmontar, porque non vamos ter un discurso sobre a maternidade e cada quen o que queira e cada unha de nós o que queira e que sexa e que se socialice, non? E que se poida falar sobre eso tamén para evitar logo para que sexamos máis conscientes de cal é o noso poder sobre o noso propio corpo, por exemplo, e darnos máis mecanismos a hora de defendernos ante os que pretenden decirnos como temos que facer as cousas, ou eso, ou como temos que parir, ou como temos que criar, e que o fan a veces de maneira moi violenta, non? Pero bueno, é que o patriarcado funciona así. sí, un pouco é moi importante, por eso a mí me gusta pois que fales ti desto e un pouco sacar o tema dentro de que, Sí, lóxicamente, eu pois non son o máis apropiado para falalo, porque non teño a experiencia no, directa, pero me gusta pero dá igual, pero é un tema do que se pode falar, claro. e me gusta porque, sobre todo, egoístamente para min mesmo, pois que me poida servir para darme conta de cousas, porque pois é verdade que ti falas cunha muller que acaba de ser nai e asumes moitas cousas que non teñen por que ser así. O feito de, bueno, ahora vas a por a segunda, vas por la parejita e non sabes o que sufriu, Bueno, o que costou todo eso, total, ou total. incluso co tema de dormir, dar o peito, non, que a veces como mínimamente Sí, cousas que, é porque non lle das o peito? Pois polo que sexa, que sei, pois hai un motivo sí. e asumimos cousas que eu igual asumía nun momento que cada vez estou intentando cambiar tamén de, joder, pois non, leches, non, hai que abrirse a mente, hai que entender, comprender e, sí, non o viví, como Mm. dicía antes, non vivo, pero poñernos na vosa pel e intentar, pois, interiorizar todo o que dicides e o que contades. Sí, sí, efectivamente, deixar que sexan as protagonistas da película as que conten a película. Tal cual.
tal cual. Ni máis ni menos. Mira, para ir poñendo xa o peche o ir cerrando esta conversa, como dicíamos xa en varios momentos da charla, xa tiveches concertos de presentación, o principal, valga a redundancia, no teatro principal en Santiago de Compostela, tamén estiveches en Lugo. Sí. Supoño que tanto o primeiro en Santiago como o de Lugo, pero calquera deles, agora tamén son momentos especiais, non? O feito de xa a música que fixeches, o que traballaches, o que publicaches, todo este proceso que contábamos antes, pois leválo ao directo, ensinalo, ver a reacción da xente, ver as caras do público, supoño que para ti é moi bonito, non? Sí, foi unha pasada, a verdad que ainda estou agora aí baixando da nube, porque tanto Compostela como Lugo, os dous, foron concertos moi emotivos. Eu creo que a xente, bueno, empatizou co proxecto, creo que fixemos un traballo guai tamén riba do escenario, a verdade, coa Suelen Star e con Blue, montamos, bueno, un repertorio complexo que transita por moitos lugares, pero ao mesmo tempo, non sei, como moi orgánico e natural. De repente parecía que leváramos tocando xuntas toda a vida. E iso é unha sorte cando se dá no escenario. E non se dá por casualidade, vaya, que como decía antes que elas son as mellores, pois dáse porque son moi boas, entón saben facelo moi ben, e así dá gusto. E nada, e logo o público estaba moi receptivo, tamén xogábamos moito na casa, tanto en Compostela como en Lugo, había moitas amigas e amigos nos dous. E agora pois teño moitas ganas de que saian máis cousas e de poder mostrar este traballo a canta máis xente, pois mellor, porque creo que é algo que pode ter cabida e que lles pode gustar. É que o bonito da música é o directo. Sempre o direi, non? Que, home, escoitalo Sí. na casa está guai, pero mola velo Mm, en directo e para vos os artistas tamén o home, bonito é estar en riba dun escenario, sexa cal sexa, sí. poder compartirlo aí. Total, total. E aparte, antes que me preguntabas de como evolucionaron, non, estos anos, si o mellor ao principio eu fai anos tiña como, bueno, a veces poñame nerviosa, non, no escenario, pasábalo máis mal por inseguridades ou que sexa. Recoñezo que ahora mismo estou nun momento super dulce, coa profesión, coa voz, e disfruto moitísimo. Entón, para min son como regalos todos os concertos. Non me podo creer que ese sexa o meu traballo, sabes? Estou aí en plan, e a min vanme pagar por isto? Pois mira que ben. Claro, é que Non, é maravilloso. eu sempre penso en aqueles que tedes a sorte xa de que a música pois poida darvos cartos, non? E de alguna maneira vivir desto, de algo que era un pouco un hobby, unha cousa, bueno, fago así Mm, porque me gusta, cas miñas amigas, mm. porque sí e tal, pois que de alguna maneira pois te este pasando isto, claro, ten que ser dicir, vale, o futuro non sei o que o que deparará, non sei a onde chegar a miña carreira, pero polo menos xa estás nun momento moi doce. Sí, sí, sí. E ademais tamén che digo, como cada vez temos que facer máis cousas, os autónomos, as autónomas para sobrevivir, no? Que de repente pues, tens que facer redes e tens que facer mil cousas que comen moito tempo, e como e que a mí personalmente non me gusta facer, pero a mí o que me gusta é cantar. Entón, claro, entendo que hai que facer máis cousas, pero cando vou cantar digo, ai, sabes, é como, isto Esto sí, sí, ¿no? Isto sí, claro, isto sí. Disfruto máis. Cantas máis cousas teño que facer que non son cantar, máis disfruto cantar, non? E como, vale, era para isto, para o que claro, para o que valía. é que o outro, claro, é que hai que publicar en redes, hai que pensar moitas cousas, que aínda que poidas ter un equipiño co que Outro. traballas, pero ao final tes que pensar ti en moitas cousas, ostras, é que eso Mm. quita máis traballo que calquera outra cousa. Quitanos de vida. O sea, a min as redes é algo que me recoñezo que me costan. Si en algún momento mellor así de maneira natural, si que pode sair, non? Publicar algo, pero cando hai que facelo Obligación por el algoritmo, que hai por que... o, sí, por todas esas cousas que se supón que hai que facelas, faise moi tedioso. E sobre todo non porque sexa feo tampouco, que, bueno, pois claro, hai xente que lle guste, sino porque é un traballo máis, é Mm, dicir, é algo que tes que invertir moito tempo. Entón, mm. eso restache tempo para estar facendo o que queres facer.
Tal cual, tal cual. Mira, Pero bueno, lémbrome que no, na data de Santiago non tiñas todavía os CDs en físico, non estaba o traballo en físico. Como non. vai ese tema? Como, Pois xa os teño aquí, de feito teños aí na porta, se queres que che ensine un. O que pois, pasa é que me tería que non, levantar. como queiras, senón non hai problema, eh? Mira, aquí teño unha das láminas. Que preciosísimo. As láminas me parece Son fermosísimas. unha cousa É un moi traballo, moi boa. sí, hai un traballo de Blanca Gracia que fixo, bueno, pues toda a visualidade do disco, a portada e as láminas. E espera, que vou polo disco. Vale. Pois é este. A portada é Mira, preciosísima. portada e contraportada. Son moi bonitas. É un traballo moi guai, a verdad. Estou moi contenta. E a máis é que velo xa físicamente así na dimensión do vinilo, no, en grande, é moi guai. Tamén é como xa tes esa criatura tamén, non? Que xe estaches no estudio, na tua casa preparando todo, pois tela aí nas tuas mans, tamén ten que ser es moi bonito feito de, vale, porque si, eu sempre penso, digo, vale, nas plataformas digitais está guai, se escoita, pero telo en físico, tocalo, sentilo, nada que É ver. tremendo. No, nada que ver, nada que ver. Nada que ver a sensación, O sea, eu estou aínda que chegaron aínda fai pouco as caixas e estou aí como, a ver, mirando todo E que aparte, disfrutando moito. cando abres e o oules por primeira vez, non sei se a ti te pasa, pero a mí cando me compro un Sí. vinilo e o abro por primeira vez e o oules e o sintes tan Sí. bonito ese momento. Sí, é moi bonito. Sí, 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 o olor, todo. A verdad que sí. Como os libros, é igual. Tal Os cual. libros casi o disfruto máis, todo de abrilos e... Ai, E sentir mira, aí a como, novo. si, ese olor a novo. Se alguén o quere adquirir, como pode facelo? Solo nos concertos ou ten opción? Pois mira, na páxina web ahora só teño activado a compra con transferencia, pero vou facer o de Bizum tamén, co cal será máis áxil. Logo aquí en Santiago vou no deixar algunha tenda. En Trisquel xa estiven falando para a praza da tenda, o que pasa que aínda non sei cando os vou levar e tamén probablemente o leve a algúns outros sitios. Pero bueno, por ahora na páxina web podense adquirir faia.gal e está aí a tenda online para mercalo e eu mando a casa. Pois que estea a xente aí atenta porque ao final tamén parte de que a cousa poida seguir adiante son os concertos, pero tamén apoiar comprando Sí. merchan, comprando discos e axudando a que este soño que estás vivindo pois siga adiante, non? Sí, estaría moi contenta de mandar bolo a casa, que non queira. Pois, falla, non te quero roubar moito máis tempo, non quero roubarte máis. Sí que te vou emplazar a que nun futuro outro disco mediante ou concerto mediante ou simplemente un día calqueira, pois que esta é a túa casa para o que queiras, que está Moi aberta as ben. portas para que aquí contes o que che apetezca. Moi ben, pois nada, tomo a palabra, queda apuntado. E Así que nada, moitas grazas. a xente que viu a conversa agradecerlle que estives aquí con nos un día máis, que está disponible en YouTube e Spotify, sempre digo final, non sei por qué, unha gilipollez, pero bueno, se o viron nun lado que sepan que o poden escoitar no outro, que están as túas redes a página web e todo na descripción para que estén atentas a próximos concertos, a próxima música, a próximos eventos nos que participes e nos que estés aí presente, que estén atentas a as próximas conversas porque se vienen cositas moi guapas neste tramo final de tempada e a ti novamente agradecerche a aceptación do convite e que estiveses aquí e oxala que estiveses cómoda. Sí, moi cómoda, a verdade que sí. Nada, un placer, un placer. Pois, xente, vémonos na próxima conversa e, como sempre digo, vémonos onde haxa música en directo porque a vida sen música, sí, pode vivirse, valga a redundancia, pero se hai música cambia por completo a forma de vivila. Chao, xente. Chao.